101 anos non se cumpren todos os días e iso hai que celebralo. Así o fixo Manuela Pazos, unha veciña do Concello de Pontevedra, concretamente de Ramayás, que celebrou o seu día rodeada dos seus seres máis queridos. Manuela ten dúas fillas, cinco netos, tres bisnetos e nun mes terá o seu primeiro tataraneto. Unha vida que Manuela resume con moito traballo. Trabajé mucho para tener hoy algo, para lo que tenemos, sí, trabajando mucho. Tuve dos hijas, una y otra. Yo siempre me sacrifiqué para que darle al colegio, fueran al colegio de monjas. Yo siempre lo mejor para ellas. Siempre al campo nunca fueron. E como unha data tan importante hai que celebrala por todo o alto, o alcalde de Pontevedra non perdeu a oportunidade de felicitala en persoa e agasallarlle un ramo de flores. Manuela ten claro o seu desexo para este ano, poder ver e vivir nun mundo mellor. Pois eu quería, con todo mi corazón, que mejorara este mundo como anda. Para mí no anda bien. Que mejorara para todos, para los mayores, para los niños, que también tienen su amargura, pobres. Din os que a rodea que ten unha mente privilexiada e que conta con moita enerxía, así que pro ano, de seguro, que iremos a festexar o seu 102 aniversario.